spam de Gepul, xa que Iago non quere subir a facer spam de Gepul. Non sei se alguén aquí non conoce Gepul. No? Conocemos todos a Gepul. Alguén vai ao JacuDC este fin de semana? Perfecto, entón a xente conoce Gepul, claro. Entón non hai nada que spamear, Iago. Sinto. Que podo spamear? Que ahora mismo creo que non hai charlas dos Gepul Schools, creo, programadas. Mañá hai unha dos Atlantica Labs, non estou seguro se queda algún hueco, pero por se vos interesa, botelle un ollo a Meetup. Para a semana que ven habrá un Open Space que faremos na Escuela de Relacións Laborales, que está cerca da estación de autobuses, de tren, perdón, da nova estación de tren, sobre a idea de debatir un pouco sobre bueno, esta noticia que saliu tan ahora, que está tan de moda, que é o tema de prohibir as redes sociales en menores. Hubo varios debates intensos por varios canales de chat, entonces decidimos montar un Open Space para que a xente pues, debata en mundo real. Probablemente o miércoles que ven. Sí, publicaremoslo hoxe seguramente, espero. Se me dá tempo a noite. Nada, hoxe, bueno, eu chamome Pablo, pois que non me conocéis, e veñemos a contar un pouco a miña vida, basicamente. Porque eu, bueno, estudiei aquí na facultad, como supoño que a maioría de vos, e bueno, a miña idea é dividir un pouco a charla como en dúas partes, unha primeira parte na que vos vou contar literalmente a miña vida, e unha segunda parte na que vos contarei un pouco pois, a miña experiencia cando montamos unha startup, ¿no? Porque fai uns anos decidimos montar unha startup, e bueno, esta startup acabou vendida a unha empresa americana, por iso un pouco o título en modo hype total, así que nada, eso é un pouco o que vos quero contar. A miña vida defínese un pouco con estos logos, a nivel máis profesional, medio profesional, medio personal, contareivos un pouco de todas esas cousas, no? Eu cando estudiei aquí, no ano entrei no 2009, foi a última promoción da ingeniería, o ano seguinte empezaron o grau. Entón, bueno, eu estudiei informática, a verdade que non teño moi claro por qué, porque me gustaba a Teleco, gustábame ADE, gustábame un montón de cosas, acabei aquí un pouco medio de lado, e a verdade que tampouco me convencía demasiado a carreira, os primeiros 2-3 anos era un pouco física, TE, cousas así, era como, non me convencía demasiado, no? Sí que é verdade que a partir de terceiro, máis ou menos, uns colegas meus liáronse, meteronse en Gepul, porque daquela montábanse, bueno, síguense montando, no? Conferencias internacionais. De feito, este ano hai unha conferencia internacional aquí que monta Gepul tamén, que é a WADE, que foi a Conferencia Internacional da Comunidade de Genome, o entorno de escritorio de Linux. Este ano monta aquí Gepul. Nese ano tamén o montaron aquí, foi a primeira vez que veu a Coruña. Entón, bueno, os meus colegas meteronse como de voluntarios, e ao final acabaron me liando, e aquí estamos, no? Que facíamos en Gepul? Bueno, xa sabéis o que facemos en Gepul, no? En general, difundir tecnoloxía libre, todo o que tiña que ver, no? Cultura libre, hardware libre, etc. Nós, cando entramos, basicamente, o que empezamos a facer foi intentar montar charlas de cousas que nos molaban. Na facultad non aprendíamos cousas modernas, non aprendíamos JavaScript, non aprendíamos Docker, daquela non... Todo eso era o novo, pero na facultad non falábamos nada deso. Non sei se sigue falando agora, ao mellor ainda xa se empeza a falar de alguna cousa desas, pero... Entón, nós o que facíamos en Gepul é, basicamente, usar como unha excusa para liar a xente de empresas para que viñeran dar charlas, para aprendernos cousas que nos molaban. Entón, buscábamos que empresas había por aquí e liábamos para que viñeran dar charlas. Eso estuvo guai, o sea, foi moi útil tamén a nivel profesional, no? Porque a xente que contactas, ao final moitas veces son fundadores ou profesionales que son expertos que veñen aquí a dar unha charla coa que falas, esa persona conócela, empezas a ter unha relación, no? Tiene un montón de relacións desa época. Logo tamén montamos conferencias en Gepul, por exemplo, montas a Atlántica Conf cada 2 anos, e cando montas unha conferencia, pois buscas patrocinadores. E quen patrocina? Empresas do sector tecnológico. Entonces, con quen falas son ca xente de recursos humanos. Ao final dos patrocinios acabas te quedando con un montón de contactos e de relacións de xente de recursos humanos. Entonces, bueno, había como moitas cousas que ao final nos facíamolas porque nos molaba, pero que tamén foron útiles, no? Desde o punto de vista profesional. Logo tamén, isto de estar aquí en público, dando unha charla, era, o sea, impensable na facultad. O sea, dábame un pánico tremendo falar en público. Pero bueno, foi empezando a, bueno, por diversos motivos, non me quedou outra, eu creo que esta é a primeira charla que din aquí, na Wademy, que era unha parte da Academy, bueno, largo de explicar, pero era un trozo dunha conferencia que se montou aquí, a versión española, a conferencia era internacional, e liarme para dar unha pequena charla. Entonces, o mismo, eu creo que aprendes certas soft skills
que non tes facendo outras cousas. Non? Por exemplo, a capacidade de improvisar, estar en reunións e ser capaz de ser moito máis ágil mentalmente e de tomar decisións rápidas, pois este tipo de cousas, como dar charlas en público, é útil. Non? Logo, outra cousa que facemos en GPulf é ir a eventos. Fomos en febreiro outra vez a FOSDEN, este é o evento máis grande de software libre do mundo, ahora mismo, entre 6.000 e 8.000 personas, coñen a Universidade inteira de Bruselas. Os primeiros anos, a verdade, que íbamos pues, de inglés o xusto, non? Entonces pillabas, pues, de cada frase pillabas 2 palabras. E pouco a pouco, cos anos, no, fomos collendo gustillo, vas aprendendo, vas te sentindo máis cómodo. Entonces, é unha excusa tamén para forzarte co inglés, no? Que eu creo que é un dos consellos que vos darei máis adiante, que o inglés neste sector aporta un montón. E logo, estando en un sitio como este, neste en concreto, un ano, fomos, pues, que nos empezamos a ir nós, e logo viñan as novas generacións de GPUL, e eso sigue pasando, non? Este ano xuntámonos 30 e pico personas en FOSDEN. E eu vin ali en directo como a un chaval que viña con nós, da facultad, lle ofrecían traballo. No? Pues simplemente por estar ali, estuvo tomando unhas cervezas con nós, fomos cenar con uns chavales de Vigo, que tiñan un par de empresas en Vigo, e basicamente o que dixeron foi: vente o lunes que che facemos unha entrevista, e ao final o chaval acabou traballando nesas empresas. No? Entón, simplemente por estar aí e demostrar certa curiosidade, como que saltas unhas certas barreiras, non? E sobre todo ahora que é moi complicado a veces mandas o currículum, hai 10 millóns de currículums, todos feitos con IA, que decir, é moi difícil dar ese salto, non? Entón, todas esas pequenas cousas que podes facer, eu creo que son útiles. Eu acabei a carreira, cando acabei a carreira, fixen o proxecto de fin de carreira, como temos que facer todos, e nós decidimos intentar montar unha startup aproveitando o proxecto de fin de carreira. Entón, eu, basicamente, xogaba a fútbol sala, levo xogando a fútbol sala toda a vida, daquela non había resultados en tempo real. O sea, os resultados tiñalos o lunes cando os publicaban no periódico. Entón, basicamente, o que queríamos facer era unha aplicación un pouco para eso, para que os árbitros cubriran as actas dos partidos en tempo real, eso subira os datos automáticamente. E foi un pouco o que intentamos facer, foi parte do meu proxecto de fin de carreira, e intentamos montar unha empresa con isto. Spoiler, non foi a ningún lado, de feito non chegou nin a ser unha empresa, pero bueno, estuvimos un ano e pico, presentámonos a todo o que se nos ocurriu. Por exemplo, o Vivero de Empresas da Universidade, presentámonos 4 veces, se non recordo mal, o sea, collernos a cuarta, o sea, collernos por pesados. Pero sí que é verdad que aí foi unha cousa que pensas, que aprendes, no? Que ser persistente, non te pares á primeira, en plan, a veces tens que insistir, e acaban pasando as cousas, no? Presentámonos a todo o que se nos ocurriu de emprendemento, no? Open Future, que era un rollo que tiña Telefónica en Santiago, aquí, agora creo que se chama Explorer ou algo así, pode ser, Youth Explorer, bueno, non sei como, de Santander. Sí, nós tamén estuvamos nese, basicamente para aprender, non? Porque ao final non tens nin puta idea de nada, as cousas como son. Mais ou menos útil, fomos a Vía Galicia, que é a aceleradora de startups que ten a Xunta tamén, xunto con Vigo Activo. Mais ou menos útil, pero eu creo que o que máis me quedo é coa xente que conocín. Conocín un montón de xente superinteresante, que agora moitos deles teñen empresas, teñen startups, e moitos deles son amigos meus. Entón, bueno, pues foi unha boa experiencia, ¿no? E aprendes de todo, aprendes tamén a que non todo é programar, ¿no? Que programar está ben, é necesario, pero non é todo, ¿no? Hai que vender, hai certas cousas que tamén son importantes. Como non foi a ningún lado, o meu socio foise a vivir a Madrid, eu puxenme a traballar na empresa privada, e encontrei traballo en Imatia, non sei se os coñeceis, pero é unha empresa moi maja aquí bueno, antes estaban aquí, eu creo que están no polígono, lá onde o centro comercial en Marineda. Basicamente eu era full stack para Inditex, facíamos software para Inditex, estuvo ben, xente moi maja, bon rollo, pero non era o que me gustaba a min, no? Eu dime conta que eu non, en todo o que teña que ver con bases de datos, todo o que teña que ver con SQL, todo o que teña que ver con backend, a mí non me convencía, eu era moi de cousas visuais, no? Entón, bueno, empecé a buscar outras opcións, no? Surgiron varias opcións. Polo camiño, uns colegas que estaban no GDG, non sei se coñecéis o GDG, o Google Developers Group de Coruña, basicamente os GDGs de toda España únense unha vez ao ano, quedan nun sitio, pagalles Google un viaxe, entonces, bueno, pues ali coordínanse, ven que van facer, e, bueno, basicamente vas ali a tomar unhas cervezas e pasalo ben. Os nosos colegas do GDG non podían ir, así que nos liaron para que nos meteramos no GDG e fomos a Málaga, ¿no? Fomos, pues, 3-4 días pagados a Málaga. Que está guai que che paguen unhas cervezas en Málaga 3 ou 4 días, pero ademais foi interesante por outros moitos motivos, ¿no? Por exemplo, recordo estar sentado, cenando, e un dos rapaces que se sentou ao meu lado, eu non tiña puta idea de quen era, estábamos de cháchara, pero resulta que era un mítico influencer de tecnología
que o tío levaba un montón de anos, estuvera moitos anos vivindo en Vigo, empezamos a falar, a charlar, non sei que. Total, que o día seguinte eu estaba mandando o meu currículo, estaba xa nun proceso cunha empresa. E el conocía a alguén dentro desa empresa, non? E ao día seguinte mandou un email dicindo, oye, mira, este chaval non sei como programa, pero o rollo espabilado e tal xa o ten, non? Entón, simplemente por estar ali tomando unhas cervezas con ese fulano. Aí foi cando entrei en Mobgen, xusto ese mismo día chegou unha oferta, así que creo que eso non influiu, pero bueno, é interesante saber que a xente, no? Que esas cousas pasan se estás ali, se non estás ali non pasan. Entón entrei a traballar en Mobgen. Mobgen era unha empresa holandesa que tiña aquí oficina. Entón, bueno, foi interesante porque é un estilo totalmente diferente á empresa tradicional que conocíamos, sobre todo daquela. Ahora xa hai moitas máis empresas deste rollo, pero basicamente isto funcionaba super startup, ¿no? Recuerdo que cando as busquei en Google a empresa, a noticia de Galicia era a empresa que te paga las cañas. E era curioso, ¿no? Porque os viernes pues, había cervezas na oficina, a xente quedabase de cháchara, non sei que, había como un ambientillo, unha cultura de moi bon rollo, ¿no? De feito, eu entrei e a semana seguinte fomos a Fuerteventura, porque xuntaban a todas as oficinas en Fuerteventura esa semana. Entón, bueno, aí conocimos un montón de xente, e aprendín un pouco o importante que é a cultura, no? O bon rollo que teñas na empresa, disfrutar do que estás facendo, non só, bueno, estar por estar. Tamén é unha empresa internacional, ainda que a maior parte do meu equipo era daqui, e estábamos todos na oficina, sí que tiñas que falar con xente de fora, no? Ou cando ibas a movidas destas, claro, a mí meteronme nun buggy con un fulano que era italiano, 2 horas con el no buggy, no? Entón, claro, pois ou falas inglés ou estás así caladiño 2 horas, é un pouco raro. Entón, non che queda outra que, ainda que fales como o cu inglés, porque é o que falábamos todos fatal, forzaste, no? Logo tamén tivemos un becario aquí, entonces estuvo 6 meses, pois había que falar e non nos íbamos deixar marginado, no? Entón, bueno, o inglés eu creo que é outra desas cousas importantes. Aí en Mobgen conocín un dos meus socios, que el tiña outro compañeiro, e bueno, logo contovos máis, e basicamente montamos Arengo, no? Unha startup da que vos falarei un pouco máis despois. En paralelo, nos tamén nos gustaba, nesa época estábamos como moi paranoicos co tema da privacidade, no? Bueno, sigo sendo bastante hater, no? de todo isto. Entón decidimos montar unha pequena asociación, no? Nesa asociación, non chegou nin a ser unha asociación, éramos un grupo informal, facíamos cousas relacionadas con privacidade. Fixemos unha primeira newsletter en español de soberanía tecnolóxica e privacidade, chamábase Tectopías. Meus colegas fixeron un podcast que mola un montón. Non hai moitos podcasts, hai 7 ou 8, pero a verdade que se os buscáis en Spotify vai vos reír, está moi guapo. Montamos unha conferencia, e xusto veo o COVID, pretendíamos facer unha conferencia pequena, pero con xente importante. Invitamos a Paloma Llaneza, que é unha das abogadas de protección de datos máis importantes de España, invitamos a esta secretaria de Estado de Digitalización, o sea, tiñamos unha lista enorme de xente, e ao final houve que facelo online, e fixémoslo online, no? Con toda esa xente. Estuvo guai porque conocimos a toda esa xente, no? Quedaste con todos os contactos, e, bueno, sacamos de aí socios, no? Para futuros proxectos. E logo montamos tamén, bueno, montaron os meus colegas, porque eu estaba montando Arengo, e botaba unha man no tempo que tiña libre, un proxecto que se chamaba Lluvia. A idea era construir unha nube como cloud de Google, con calendario, correo electrónico, absolutamente todas as cosas que se vos ocurran, pero que poidas ter tu self-hosted na túa casa. Un cacharriño que enchufas no router, ou onde sea, e funciona. Non funcionou, pero foi unha experiencia. Non funcionou porque, basicamente, veio unha cousa que se chama pandemia, eso levou a unha crisis dos microchips, estábamos facendo un crowdfunding para poder lanzar isto, unha semana antes de lanzar o crowdfunding cruzouse un barco así en diagonal no medio dun canal, non sei se vos sona, e foi un cristo tremendo. Entón botámonos atrás no crowdfunding, e foi unha grandísima idea, porque haberse metido neste marrón, pues, mira os precios das gráficas ou das RAMs agora para construir hardware, no? Hubiera sido un cristo. Pero entonces, bueno, botámonos atrás e aí quedou. Polo camiño aprendimos un montón de cousas. Nos presentámonos, o sea, este proxecto empezou porque nos presentamos a financiación europea. A resumen rápido, a Unión Europea ten moitos proxectos de moitos temas diferentes, entón tú podes propoñer proxectos. Nos presentamos este proxecto, colleronnos, e deronnos 200.000 euros para poder traballar nesto. Entón, 3 dos meus colegas puxeronse full time durante 2-3 anos, sí, casi 3 anos, a poder desarrollar ese proxecto, ¿no? Con un salario pagado pola Unión Europea por todo isto. Entón, bueno, conocimos un montón de xente, isto foi en Ámsterdam, creo,
que xuntaron ali pues, todos os frikis da privacidade que encontraron. ¿Cuáles son esos? Los Next Generation. Next Generation, daquella se llamaban Next Generation, ahora non sei se sigue con el mismo nombre. Puede ser, ¿no? Creo que tiene una abreviatura diferente o algo así. Puede ser. Hay varias, depende del sector, esos en este caso, daquella estaban muy enfocados en temas de privacidad, soberanía digital, que la Unión Europea tenga los datos, software libre, cosas así. También los hay, si por ejemplo te dedicas a movidas de por ejemplo, de ingeniería civil, de rehabilitación, nuevos materiales de construcción, cosas así. Hay como un montón de... Ahora están con la defensa, con satélites, también hay cosas de satélites, hay un montón de cosas. Entonces, bueno, es una opción más que puedes echarle un ojo. Esto va como coincide. Pero ¿por qué, o sea, eso, ¿por qué os cuento mi vida? ¿No? Porque o sea, eu aprendí como unhas cuantas cousas que me gustaría compartir con vos, ¿no? A primeira é aspirar a crecer. A min pasoume que eu empecé a traballar nunha empresa pues, que estaba guai, que era bon rollo, que tal, pero que non é o que eu quería facer, non me molaba. Vale, evidentemente vas ter traballos desos, e non queda outra, todos nos vai pasar, pero aspira a de verdad sentirte guai co teu traballo, non? A poder disfrutar do que estás facendo, non te quedes sempre no que ao mellor, bueno, fago e xa está, non? Creo que está guai, recordo cando entrei en Mobgen, no, que falábamos con dos fundadores da empresa, e el mismo nos decía, joder, que eu traballo, pues, o sea, un tercio da miña vida é isto, non? Son 8 horas, máis 8 de tal, máis 8 de dormir. Que realmente non son 8 horas, decía, porque claro, se eres fundador, pues traballas moitas máis de 8 horas. Se un tercio da tua vida non o disfrutas, joder, é unha putada, non? Entón, tendo a posibilidade, evidentemente hai xente que non pode, pois busquémolo, non? Entón, animarvos un pouco a eso, a non parar e a non deixar de aprender. Esa é outra cosa que creo que tamén é importante, porque o mundo cambia un montón. E agora, desde que empezou a IA, o sea, todos os que utilizáis calquer cousa, eu polo menos flipo, non? Entón, isto vai cambiar toda a hostia, o que agora sabemos en 3 anos hai que reciclalo e empezar de cero. Entón, non deixéis de aprender, de curiosear e de profundizar en cousas. A persistencia. Nos entramos no viveiro de empresas da universidade, pois eso, a cuarta vez. Logo contarei, vos presentámonos unhas aceleradoras e tampouco entramos á primeira, non? Fixemos un montón de cousas que ao final acabas entrando por persistente. Entón, a veces, dicenche que non a vez, joder, veste abaixo, hostia, pois non teño nin puta idea, ao mellor non sei, no, tío, volve a intentar, sin vergüenza. Tamén o rollo de ser proactivo. Todos estudiamos a carreira, e tú sabes, pois, con a carreira, todos estudiamos ingeniería informática, todos somos iguales, un ten un 6, outro un 7, outro un 8, pero é que naide che pide o currículum, non, o sea, no currículum naide che pide a nota, ni che pide nada deso. Eu, cando contrato a alguén, por exemplo, necesito cousas que nos fagan diferenciales, non? Cousas como pues, colaborar con GPUL, non? Dar charlas por aí en sitios. Non ten ni por que ser con tecnología, pode ser pues, botar unha man nunha ONG, calquer cousa que se vos ocurra, non? Facer Erasmus, que vai un pouco hilado tamén co seguinte, non? Co tema de inglés. Calquer cosa que vos axude a mellorar o inglés vai ser superpositiva no vosso futuro profesional. Porque che dá un montón de oportunidades que non temos aquí, non? Abreche un montón de campos. Traballar en remoto para... Eu, por exemplo, ahora mismo traballo para unha empresa estadounidense desde aquí. Entón, bueno, é outro rollo. A cantidad de cousas que podes optar, non? Incluso se montas algo, poder vender fora de España, non só vender aquí en Coruña, non? Ou en Galicia ou en España. Entón, bueno, animarvos a eso, non? A facer un Erasmus, hai Erasmus tamén de traballo, cando acabas a universidade, podes aplicar un Erasmus e vas a currar por aí uns meses a outra empresa, por aí adiante. Teño colegas que estuveron en Ámsterdam, na Haya tamén. Entón, bueno, hai moitas cousas para facer eso, non? Ou ir a eventos internacionais como a FOSDEN, simplemente empezar a ver pelis en inglés, empezar a ver cousas en inglés, animarvos a eso. E forzarvos a falar de alguna forma, que eu creo que a clave é falar e non ter vergüenza. Porque todos falamos mal, iso é a realidade, o meu inglés é horrible. É que, enténdome, xa está, non lle importa se é moi bonito ou non. Tamén outra cousa que aprendí é que o importante son as persoas. É moi importante as relacións que faz co tempo. O sea, a cantidad de xente que conoces, en xeral axudar a xente, o sea, mola axudar a xente, non? Pero que ademais vai vir de volta, a min pasou un montón de veces, axudas a xente e de alguna forma, en algún momento no futuro, acaba che axudando ela de volta, non? Entón, animarvos un pouco a eso, non? Eu vino no GDG cando, simplemente por estar ali, pois un rapaz recomendoume para outra empresa, vino en Fosden cando a un chaval contrataron por vir a Fosden conmigo, vino un montón de sitios, non? Entón, eso, as persoas son moi importantes e as relacións tamén. E, bueno, hasta aquí un pouco a miña vida.
Ahora un pouco quería saber de vos, ¿no? Cantos estudiáis ahora mismo? Na facultad? Vale. Ciclo algún por aí ou FP? Vale. Cantos saídes ao mercado laboral nos próximos 2 anos? Más o menos. Para que en los próximos 2 años, ¿cuántos salís al mercado laboral? Más o menos. O podríais ya estar en el mercado laboral. Sí, a maioría, que estáis de terceiro para diante, digamos. Ou por aí a medias. Vale. ¿Hay alguien que conozca, hay alguien que se considere que conoce un pouco o sector fora? Rollo, as empresas que hai, que tipos de empresas hai, más o menos. Sí. Porque eu recordo, cando estaba na facultad non tiña ni puta idea. O sea, eu teño recordo de que me viñeron dar unha charla de Indra e iso era Indra Telefónica e había 4 empresas máis. Non había nada por debaixo de eso. Entón, a min gustaría darvos un pouco máis de contexto tamén de eso. Non sei se algún xa ten claro o que quere facer, quere traballar. Eu recordo que eu quería traballar nunha empresa grande como Indra ou Telefónica. Non sei se hai alguén que xa tiña claro que quere traballar nunha empresa así ou que ten claro que non quere traballar nunha empresa así. Bueno, pois eu contovos un pouco o que creo que hai fora, ou polo menos o que eu vi, o que conozco no mundo. A miña idea é facerovos Bueno, hai moitas formas de clasificar as empresas tecnolóxicas. Unha delas é polo tipo de produto ou de cousa que fan, ou de negocio que montan. Por exemplo, empresas de produto ou consultoría. As empresas de produto, bueno, puxen startups, non teñen por que ser startups, porque tú podes montar unha empresa de produto para vivir sin máis, sobrevivir aí aquí sin ganas de crecer ni nada, simplemente podes ser unha empresa, creas un produto e xa está. As empresas de produto que buscan é, pois xusto eso, xerar un produto e ese produto vendelo. Entón, con pouca xente ou con menos xente, ese produto podese vender a moita máis, é máis ou menos fácil de escalar o número de ventas. Recordo WhatsApp, cando comprou Facebook, eran 5 ou 6 ingenieros, era unha empresa global que tiña impacto en todo o mundo. Eran 5 personas ou 6. Entón, bueno, esas as ventaxas ao mellor das empresas de produto, que é máis fácil de escalar. Empresas de produto, aquí algúns exemplos de empresas do entorno, por exemplo, Teimas fan software para a xestión de residuos, un nicho moi concreto. Oposita Test fan test de oposicións, para facendo unha oposición, pois eles regístrate, pagas, e podes facer test e entrenar con eles. Empresas como Docuten, temas de firma electrónica, Barquibu, que van como un tiro, fan seguros para mascotas. Todos estos son pequenas empresas, bueno, pequenas, Barquibu non sei cantos son, 100 ou 100 e pico, xa non sei cantos son. Son empresas de por aquí, é que, de feito, todos estos, sí, son fundadores da FIC. E diría que entre os tres igual suman 300 ou 400 personas contratadas, e facturando unha pasta. Entón, creo que é importante que vexáis que tamén hai outras empresas, máis alá das grandes empresas tradicionales. Outro negocio é a consultoría, que o produto facías un produto e vendíalo. Na consultoría, normalmente o que faz é alguén contrátate para facer un produto concreto para alguén. Exemplo típico daqui de Coruña. Inditex necesita un software para xestionar pedidos, ou para xestionar o que sea. Entón, hai empresas de consultoría que o que se dedican é a contratar profesionales, como a nós, e vendenlle un proxecto a Inditex e desarrollan ese proxecto para Inditex solamente. É como se fixeran como un desarrollo ad hoc para eles. Entón, tú estás contratado para esta empresa de consultoría facendo ese produto para Inditex. A diferencia co produto normal é que eso non escala. Me refiro, eso escala, esa empresa de consultoría vive da cantidad de ingenieros que ten contratados para Inditex. Entón, se quere ganar máis cartos, necesita contratar máis ingenieros e encontrar outro proxecto para outra empresa como Inditex. Non escala da mesma forma que o produto, esa é a diferencia un pouco. Aquí algunhas consultoras, a verdad que en Coruña hai un montón de consultoras, así que, bueno, supoño que as conoceréis probablemente mellor, que son máis habituales. A pregunta é que é unha startup. Un pouco que os decía antes, tú podes ter unha empresa de produto, pero non querer medrar, porque che dá igual, tú queres vivir e xa está, non necesitas petalo. As startups tamén o mismo, hai 1000 definicións do que é unha startup, pero eu creo que unha característica típica das startups é que buscan medrar moi rápido. O objetivo non é ter un negocio estable, fijo, o objetivo é petalo, é crecer a toda hostia. Outra cousa que teñen as startups é que é todo un pouco caótico, e iso é verdad.
Se tú queres un traballo tranquilo, no que che den o traballo e tú traballas en eso, xa está, e non te preocupas de nada máis, as startups non son o teu sitio, non? Son sitios tamén normalmente moito máis interesantes, non? Se queres aprender, se queres fuchicar, se queres aprender cousas diferentes, meterte en saraos, normalmente tes esas posibilidades, porque acabas tocando moitas cousas, non? Hoxe estás facendo unha cousa e mañá outra. Son sitios moito máis, pois non sei, para a xente que ten moita máis curiosidade, non? Hai de todo, evidentemente, hai startups tochísimas de 500 empleados que, bueno, xa funcionan casi como unha consultora tradicional lenta que bueno, non é mismo, non? Pero, bueno, en xeral, é outro tipo de incomodidade, non? Creo que é a palabra, no traballo, non estás quieto. É como, por onde empezas? Se queres montar unha startup, pois nada, ponte a facer algo, non? Parece como moi genérico, moi chorras, non? Nos, o que fixemos basicamente foi xuntarnos e empezar a facer cousas no noso tempo libre. Eu, Sergio, o chaval de gafas, e máis eu, traballábamos xuntos, ele era backend, eu era frontend, e tiña un colega que se chamaba Jacobo. Jacobo traballaba nunha empresa de marketing digital en Vigo, e bueno, basicamente xuntámonos e empezamos a traballar no noso tempo libre. Empezamos montando o que lle chamábamos Rocket Forms. Rocket Forms, bueno, sonaba bastante ao nombre ao que estábamos facendo, non? Forms, non? O problema é que non queríamos que nos asociaran cos forms, porque queríamos ser unha marca genérica, eso foi algo que tamén aprendimos. Se pos un nombre como Rocket Forms, toda a vida vas facer forms. Se forms non vai a ningún lado, queres facer outra movida e queres empezar a vender plantas, pois con ese nombre é jodido. Entón, por eso cambiamos o nombre e chamámonos Arengu, non? Ao final, un nombre genérico, moito máis abstracto que podrías adaptar para calquer cousa. Eso foi un aprendizaje. Que facíamos en Arengu, iba a decir, en Rocket Forms? Facíamos moitas cousas. Empezamos facendo, o noso colega Jacobo traballaba en marketing digital, non? Entón, que facían? Eles viñalles Intermon Oxfam, por exemplo, non? Entón, Intermon Oxfam facía unha campaña de marketing para captar registros, non? Para logo intentar pois, que donasen a Intermon Oxfam, non? Por exemplo. Entón, facían unha landing page, unha página web, con un formulario dentro para pedir o email, o teléfono e máis cousas. E claro, ese formulario había que integralo, non? Esos datos había que guardalos en algún lado, nun CRM, nun rollo de email marketing para poder mandar emails, cousas así. Entón, claro, Jacobo facía esas webs, non? E logo viña FNAC que quería facer outra campaña, había que meter outro formulario con todas as integracións que había que outra vez programar. Entón, dixo, joder, por que non facemos algo para crear formularios drag and drop, que podamos meter aí super fácil, sin complicarnos, non? Entón, aí foi un pouco do que saliu Arengu. Ao final, o que fixemos, acabamos facendo fluxos de registro de usuarios, non? Que son formularios ao final, porque o concepto é o mesmo, pero o caso de uso é totalmente diferente. Pensai no típico formulario de sign-up de Amazon, por exemplo, ¿no? Que entras usuario e contraseña, bueno, pues o típico, ¿no? Parece unha tontería de formulario, pero ese formulario, claro, a medida que tú construyes un sign-up, complícase, ¿no? Oye, pues hai que meter social login con Google, con Facebook, con non sei que, todo, hai que programalo, ¿no? Queres meter un OTP, o típico código de 3 dígitos ou 4 dígitos que chega ao correo electrónico que logo metes no segundo paso, pum, hai que programalo. Que queres meter lógica en función de certas cousas, enseñolle un paso ou outro. Que estás no fluxo de Netflix, por exemplo, ¿no? Que no medio do fluxo de login hai un formulario de pago, entón hai que programar un pago tamén. E logo todos esos datos hai que mandalos a algún lado. Hai que guardalos, pois, ao mellor en MailChimp para poder facer email marketing, hai que mandalos a un CRM para que logo os comerciales chamen por teléfono. Ten moita chicha, non? Pode chegar moita chicha. Pensai, por exemplo, en bancos, non? Que teñen tamén widgets de reconocimiento facial, que tens que subir o DNI, en función de eso facer cousas. Entón, nós facíamos basicamente unha ferramenta para que puidas construir todo eso drag and drop, máis ou menos. Non era drag and drop, porque algo tiñes que programar, pero ese era un pouco o que facíamos. Montar unha empresa costa cartos. Vale, si, poste a currar no teu tempo libre, os fines de semana, pero eso ten un límite, non? Porque tes unha vida e esas cousas, a veces está ben vivir. Entón, que formas hai de financiar isto, non? A primeira é, pois, o que lle chaman bootstrapping, que lle poñen un nombre cool, pero basicamente é tira a pelo, non? Co que tes, co que tú vayas generando, que reinvirtes na empresa e con eso pois, vas sobrevivindo, non? Vas sobrevivindo ou medrando ou o que sea, non? Se fas un negocio rentable desde o principio, pois podes tirar cos teus recursos, non? Mantés o control da empresa 100% e xa está. Ten os seus pros e os seus contras. É difícil, ao mellor, empezar, pero unha vez tes un negocio que é rentable, non dependes de naide, non? Entón, bueno, bootstrapping é unha das opcións. Tes opcións de subvencións. As subvencións normalmente non che dan para montar, en plan, non che pagan o salario así porque sí, por adiantado.
Normalmente as subvencións suelen ser a posteriori, entón, ao mellor, tú danche unha subvención, pagas o salario este ano, e o ano seguinte danche o 80% do salario, o 70%, o que sea. Entón, pero tú tens que pagar ese salario durante ese tempo, entón, tens que buscar unha forma de financiar eso. Entón, bueno, as subvencións moitas veces acaban sendo máis un complemento que algo que che permita montar unha empresa desde cero. Sí que hai financiación pública, por exemplo, os fondos NGI, eses que falábamos, ou hai moita financiación europea que che permite facer estas cousas. Pero, bueno, xa é máis concreto, tens que presentar un proxecto, bueno. Sí, pero a veces simplemente intentalo. Nos intentámoslo sin esfuerzo, o sea, o esforzo foi facer un documento de 20 páxinas explicando a historia en inglés. En mi empresa nos anotamos a una, mágicamente nos eligieron. No pensábamos que íbamos a quedar, la verdad. Lo hicimos porque nos quedara la experiencia. Nos avisaron que sí y tal. Y tuvimos, creo que, un año esperando la primera paga que nos la hagan. Sí que es verdad. Y aún así, aún falta una segunda que deberían de llegar dentro de un año o algo así. Sí, os plazos son complexos. Depende da... Nos, por exemplo, se non recordo mal, os primeiros 5 ou 6 meses tardaron polo menos en dala, e logo eran cada 6 meses, pois creo que eran 200.000 euros, pois cada 6 meses 50.000. Estaba bastante ben coordinado, pero depende cada un do mundo, sí. Entón, bueno, eso, a financiación pública a veces non é a solución, me refiero, é un complemento moitas veces, non? Opcións de crowdfunding, por exemplo, se faz pois, o que facíamos nós, que facíamos un cacharriño, fai anos era bastante habitual ver Kickstarters, por exemplo, de cousas, cacharros novos que fan movidas aí a mansalva. Se entrais en Kickstarter veréis que hai un montón deles. É outra opción. A xente o que fai é pon pasta, se pos 10 euros, damosche un pin. Se pos 50, damosche as gracias e un pin. Se pos 500, levas o cacharro, inicial, en canto teñamos, mandamos, non? Ou se pos 1000, pois metémoste na web, entón, según a pasta que poñes, é como suelen funcionar estas cousas. Basicamente financian a priori, fíanse, no momento no que tú teñas o produto, van a ser os primeiros en recibirlo. Hai un montón de cousas que se fixeron así guais con Kickstarters. Pero, bueno, tamén é complexo, non? E o crowdfunding, por exemplo, tamén che implica ter pasta por adiantado. Normalmente, cando te podes a ver como se fai en crowdfunding, non é, poñémolo na web e xa está, non? Normalmente necesitas... Normalmente os crowdfundings empezan no 20 ou 30% coberto xa. O sea que, porque naide vai poñer pasta cando non hai... En plan, tú non vas a comprar un cacharro que naide o comprou. Entonces, normalmente os crowdfundings acaban poñendo pasta por adiantado, porque ou xa o venderon antes, ou porque puxeron a forros eles. Entón, bueno, tampouco é mágico, non? Están os créditos, pero o banco non che vai dar un crédito se non avalas de alguna forma, vense con a casa ou con algo que teñas. Un pouco mismo, cando tes unha empresa e pode ser rentable, os créditos poden ser útiles para medrar ou para contratar xente ou que sea, porque aí xa tes cousas. Pero para empezar, a veces é complexo. A non ser que te queres arriesgar, pois eso, como fai calquer negocio, me refiro, que abre un bar moitas veces o que fai é pois, endeuda, hipoteca a súa casa ou cousas así. E logo o último caso, que logo que pretendo contarvos un pouco máis sobre eso, é a inversión a cambio de equity. O equity é un porcentaxe da tua empresa, basicamente. Como vai isto? Basicamente, eu cedo unha parte da miña empresa a alguén. A quen é ese alguén que me deixa cartos? Pode ser, bueno, típico, friends, family and full, que chaman, que basicamente pedir dinheiro aos colegas ou a teus pais ou a quen sea, entonces quedanse con un porcentaxe pequeno da tua empresa. Bueno, isto non suele ser, bueno, hai xente que lle gusta, que lle parece ben, e tamén tens que ter amigos ou pais que teñan cartos, entón, bueno, ten o seu... é máis complexo, non? Logo existen o que lle chaman os business angels. Os business angels, bueno, así por resumir, a xente con cartos que quere invertir en cousas. Normalmente, xente que a mellor montou empresas antes ou altos directivos de empresas que teñen cartos e pois, queren invertir en proxectos deste estilo. Normalmente, os business angels son máis un acompañamiento que o único inversor. No noso caso, nós temos moitos business angels, pero ningún foi o business angel que fixo a ronda inteira. Normalmente poñen tickets pequeniños, entre 10, 20, 50.000 euros, como moito. Entón, con eso, pois, poucos salarios pagas. Entón, suelen ser máis acompañamiento que outra cousa, pero os business angels son interesantes moitas veces por o tipo de personas que son. Máis interesante que a pasta é a súa experiencia, o sector no que están metidos. Nos, por exemplo, os nosos business angels eran moi do noso sector, das cousas que estábamos facendo, xente que se dedicaba a eso, xente que traballaba, pois, recorda, había un que estaba no board de Onfido, que era Onfido é o referente en temas de reconocimiento facial
para facer onboardings e para todas estas cousas. Entón, a nos interesábamos moito unha persona que tuvera ese conocimiento de un fido e dese tipo de mercado, ese chaval pois, aportaba un montón, non? Moito máis incluso cos cartos que puxera. Tamén hai aceleradoras, que isto é o máis conocido, quizá, basicamente danche clases a cambio de un porcentaxe, non? E a veces danche cartos, non? Por exemplo, aquí Vía Galicia, non recordo ahora como son as condicións, pero daquela, eu creo que che daba hasta 100 e pico mil euros, se non recordo mal, para empezar, pero daquela quedábase con un porcentaxe moi grande da tua empresa. Agora non sei como é, a verdade que fai tempo que non estou posto. Entón, bueno, no caso de Vía Galicia hai charlas, me enseñanche un pouco o básico de contabilidade, cousas así que teñan que ver, que sean útiles para a empresa, non? Montar produto, quedanse un porcentaxe. Hai aceleradoras que son a merda e aceleradoras que son brutales. Hai de todo. Pero é unha opción. Unha opción. Normalmente presentas o proxecto, eles seleccionan proxectos cada X tempo e collente ou non te collen. O seguinte punto son os fondos de capital riesgo. Conto vos despois, creo, un pouco máis sobre os fondos de capital riesgo, pero basicamente o que buscan é invertir en startups. Son fondos que se dedican a consiguen pasta, invierten en startups, fan que medren a tope e cando medren venden. Ese é un pouco o concepto, ¿no? Como un fondo de inversión normal, pero enfocado en startups, en invertir en empresas deste estilo. E logo o que chaman Corporate Venture Capital, que son basicamente empresas grandes que tamén invirten en startups, ¿no? De alguna forma. Por exemplo, se non recordo mal, Inditex creo que está empezando a invertir ahora tamén en algunhas pequenas startups, normalmente suelen ser relacionadas co seu sector ou que lles interesen de alguna forma. Inditex está invertindo en cousas de novos materiales, cousas así, pequenas startups que están innovando moito en estas movidas. Entón, bueno, suelen invertir en este tipo de empresas. Se a túa empresa pode encaixar de alguna forma en algunha empresa grande, pues Telefónica, nós, por exemplo, intentamos, non saliu, con lluvia, que Telefónica fora tamén inversora. Ao final, Telefónica fai un montón de cacharros que tes na túa casa, que se chama un router, o Prosegur, non sei que. Entón, bueno, a idea era un pouco que tú eras relacionado. Pero, bueno, esta opción tamén existe por aí, non? Hai moitas empresas grandes que buscan invertir en cousas deste estilo. Sobre aceleradoras, nós participamos en Vía Galicia, que é a que vos contaba antes. Eran 6 meses, me parece. E, bueno, había charlas, tiñas que ir ali un día a semana. Bueno, mellor ou peor, ao final do proceso ofrecíanche invertir en ti. Nos rechazámolo, finalmente, porque conseguimos inversión por outro lado, logo vos conto, pero, bueno, estaba aí, non? É unha opción para empezar. Nos participamos tamén en Seed Rocket en Madrid, en Barcelona, se non recordo mal, que isto é moito máis pequeniño, son un par de días que te sentan ali con unha lista de personas random que suelen ser xente que montou outras empresas, que son ahora mismo business angels, non? Xente que invirte. Entón, esa xente sabe un montón de montar empresas e, basicamente, sentas ali con ele, basicamente, ele dice, no, de que queréis falar? Rollo, que necesitáis axuda? Entón, ele conta pues, toda a súa experiencia, eu controlo moito desto. Bueno, é moi útil. E tamén sirve para que esos inversores te conozcan, no? E a mellor incluso poidan invertir en ti. E nos presentámonos a Y Combinator, que é a maior aceleradora de startups do mundo, que está en Silicon Valley, e colleronos. Non sei moi ben como, pero entramos aí. Logo falamos un pouco máis de Y Combinator, que tamén está guai. A parte de aceleradoras, nós tiñamos varios fondos de inversión. Bueno, tiñamos máis inversores, pero estos como son os máis grandes. O primeiro, Vico non era un fondo de inversión. Vico é a empresa de marketing digital na que traballaba o meu colega Jacobo. Entón, cando el se foi do traballo, o jefe da empresa dixo, onde vas? Entón, contoulle a historia, contoulle o proxecto, conoceunos, falamos, e basicamente invertiu el en nós. E aí foi cando nós decidimos rexeitar Vía Galicia, porque xa invertía el en nós. E creo que foi unha moi boa decisión, porque ao final é unha persona moi metida no mundo do emprendimiento, que xa conoce un montón o sector, que xa conoce, que nos presenta a outros inversores, que nos presenta outras cousas, aporta un valor moito máis que os cartos iniciales que che dá, que ao final pues, tamén, evidentemente, son necesarios, pero aporta moito máis. Casi se pode dicir que era un corporate venture capital, ¿no? Algo parecido a eso. Os outros dous son os dous grandes fondos que tuvemos, K-Found, que é probablemente dos mellores fondos de inversión que hai en España, a verdade que é moi guai, son majísimos, super recomendables. E logo veo Innovation Nest, que eso surxiu na última ronda de inversión, e son polacos, é un fondo de inversión polaco, que pues, podía ser polaco como podía ser chino, non sei. Foi o que nos dixo que sí, basicamente. Como funciona isto das rondas de inversión? Que isto é algo que a verdade que non sabes, o sea, non sabes hasta que estás aí metido, non? E é curioso. Por qué? Porque que é eso de que che deixan diñeiro porque sí a cambio de nada, no? De que un porcentaxe fíanse de ti. Normalmente como funciona é tú contaselles
algo, non? Tú normalmente xa tes algún usuario, xa tes algún cliente, xa podes demostrar que o que estás facendo ten algún sentido, non? Pero basicamente o que faz é venderlles a donde podes chegar, non? Como de grande mercado e canto podes petar, entonces eles deciden invertir ou non en ti. Eles reciben un montón de propostas deste estilo, pois invirten en algunhas, en outras non. Eles o que fan é, basicamente isto é un grupo de personas que montan algo así como unha especie de empresa, non? E no fondo o que fan é ir a xente con pasta a pedirlles cartos. Entón van á familia Amancio Ortega, a familia Ortega e pídenlles, pois, se lles deixan 1.000.000 de euros para invertir no seu fondo. Logo van a familia non sei que, entón recorren un montón de xente con pasta pedíndolles cartos, non? Pedíndolles cartos. Entón, con eso montan un fondo. Supoñamos que collen 10 personas, montan a 1.000.000 cada unha, montan un fondo de 10 millóns. Entón, teñen 10 millóns para invertir en startups. Entón, eles o que fan é póñense a buscar startups, meten pequenos trozos desos 10 millóns en cada unha desas startups. Normalmente, a maior parte o taxa de éxito dunha startup é ridículo, suele ser sobre o 10%. 90% das startups vanse ao tacho ou son en negocios que dan para vivir e xa está. Non son startups que reventan e son Airbnb. Entón, eles xogan un pouco con eso, eles invierten un montón, pero saben que se van a quedar con dúas ao final. Entón, bueno, é interesante saber como funciona todo isto tamén para logo ti cando falas con eles, ¿no? Entender como vai. Entón, supoñamos que, por exemplo, invierten na túa empresa, ¿no? 100.000 euros, ¿no? Si a mí me deixan 100.000 euros e eu lles dou un 10% da miña empresa a cambio deses 100.000 euros, o que estou dicindo é que o 100% da empresa vale 1.000.000 de euros, ¿no? 100.000 por 10, 1.000.000. Entón, basicamente, estaríamos valorando a miña empresa en 1.000.000 de euros, porque eles puxeron 100.000 a cambio do 10%, ¿no? É como funciona. Eles entran nos primeiros anos do fondo, os fondos eles levantan os cartos, e cando teñen os cartos, os primeiros 2, 3, 4 anos, invírtenos en diversas empresas. Entón, invírten en un montón de empresas e vanse quedando pequenos trociños das empresas. Normalmente non invírten o fondo enteiro, gardan parte dese fondo para cerca do final. Os fondos teñen unha vida normalmente de uns 7, 8, 9 anos. Entón, gardan parte desos cartos para as empresas destas que invertiron que van ben, meterlles máis pasta máis adiante, ¿no? Entón, digamos que inflan as que de verdade o van petar. Entón, parte desos cartos, gárdanos. Entón, bueno, supoñendo, como ganan cartos eles, ¿no? Porque eles, ao final, o que buscan é, con esa pasta que deixou a familia Amancio Ortega, devolverlle esa pasta e devolverlle con beneficios, ¿no? Como salen das empresas? Eles quedanse con un porcentaxe e o seu objetivo en algún momento é vender ese porcentaxe. Que opcións hai? Opción 1. Tú, cando montes unha startup, fas unha ronda de inversión, consigues a primeira inversión, contratas xente, posta a currar, empezas a medrar. E cando vas medrando e xa encontraches o punto, a mellor fas outra ronda de inversión porque necesitas máis pasta para contratar máis xente, queres medrar moito máis. Entón, cando fas esa ronda de inversión, probablemente xa tes moitos máis clientes dos que tiñas antes e xa che vai moito mellor. Entón, se antes a tua empresa valía 1.000.000 de euros, por un 10%, nesa segunda fase, o mellor entra outro fondo de inversión máis grande ou que está enfocado noutra fase, e por un 10%, ao mellor non pon 100.000 euros, ao mellor pon xa 1.000.000. Entón, se pon 1.000.000, nese momento está valorando a empresa en 10 millóns. Entón, o que antes tiña 100.000 euros, meteu 100.000 euros por un 10%, agora ten 1.000.000. No? Ten 1.000.000, se o conseguira vender. No? Entón, basicamente, estes fondos o que fan é venden aos seguintes fondos que entran. No? É como unha estafa piramidal no que alguén se vai quedar con marrón en algún momento, ou con negociazo da hostia, según como sea. E outra forma de salir desto é cando as empresas van á bolsa. No? Cando as empresas van á bolsa, o mesmo concepto, calquera pode comprar esos porcentaxes de accións que teñen os fondos ou os fundadores. Isto así, moi resumido, é un pouco así, falando daquela maneira, é como funcionan este tipo de fondos. Entón, bueno, é iso, hai varias fases normalmente, e non buscan que che vayan ben, buscan que o petes. E as empresas que non lles vai ben, pois son as que menos lles interesan, non? Van a meter pasta se che vai ben. Pero isto ten que ser un negocio, non é só que che deixen cartos e xa está, sino isto ten que generar pasta de alguna forma. Nos noso caso, que vos decía, o noso primeiro inversor foi Grupo Pico, que invertiu en nos para empezar, non recordo exactamente a cantidad, pero 100 e pico mil, algo menos, sí, 100 e pico mil, 200.000 euros, por aí andaba. Entón, nos empezamos a traballar e tamén o Grupo Pico tamén nos axudou tamén a nivel de conseguir clientes, por exemplo, porque eles ao final tamén tiñan clientes. O negocio que nos facíamos inicialmente era moi enfocado en marketing, entonces encaixaba super ben
Entonces, bueno, ao final eran sinergias que tiñamos. Esos foron os dos nosos primeiros grandes clientes, Privalia, non sei se vos sona, é unha tienda de venta online de roupa, super conocida, é a mutua madrileña dos seguros, super tamén mítica. Entón, bueno, con eles tiñamos como uns casos de uso moi concretos. Ese era o problema, non? Tiñamos dous grandes clientes tochísimos, e logo tiñamos algún cliente pequeniño que íamos conseguindo, pero entonces nos intentábamos vender os casos de uso destos aos grandes clientes. E así estuvamos durante moito tempo, non? Tamén empezamos a contratar os nosos primeiros empleados, tamén axudados un pouco por Grupo Vico, non? Que nos botaban a man con empleados que algúns dos que tiñan eles na empresa, non? Que nos axudaban. Este foi Razon, que é un dos primeiros rapaces que entrou a currar con nós, que estaba en Barcelona. E máis ou menos estamos un ano e pico así facendo produto, non? Salíamos na prensa, ainda que o titular, así se recopilan datos personales, non era moi demasiado guai, pero, bueno, basicamente o que sí que nos pasaba é que tiñamos moita dependencia, non? Tiñamos dos contratos grandísimos, e tiñamos pequenas startups que iban cubrindo un pouquiño huecos, non nos acababa de ir moi ben, non? De feito, estuvose nos acabando os cartos varias veces. De feito, empezamos a negociar unha segunda ronda de inversión, estábase nos acabando os cartos, os empleados de Vico tiveron que volver a Vico porque non podíamos pagar salarios, tivemos un par de meses tamén sin cobrar, foi aí un momento, porque claro, estábamos negociando outra ronda de inversión, non, en paralelo. Aí foi cando conocimos a Cafaun. Cafaun, basicamente había un galego traballando en Cafaun, como sempre, hai galegos en todos lados, conocímolo, xa facía tempo que conocíamos, de charlar, de tomarnos unhas cervezas, como o que vos falaba antes das relacións, non? Conocíamolo de, sí, vale, era inversor, a nós non nos interesaba daquela que nos invertira, pero evidentemente todos sabíamos que había algo interesante nos dous lados, non? Pero tomábamos unhas cañas, conocíamonos, ele axudábanos, nos axudábamos, sin máis, non? E, pois, co tempo, pareceu interesante e acabaron invertindo en nós. Aí foi cando contratamos xente, metimos xente nova, xa contratada por nós directamente, e apareceu unha pandemia que nos mandou, pois, as 3 semanas ou así, mandounos para casa. Entón, bueno, pois intentamos facer un pouco as mesmas cousas que facíamos en remoto, pasamos tamén máis ou menos un ano así, desde que contratamos xente, probando esos casos de uso grandes, e non acabábamos de encontrar algo que funcionara, non? Facíamos como moito contenido de marketing, como moi así de bullshit. A verdade é que eu lía o contido e decía, joder, tío, por que estamos escribindo isto, non? Porque, bueno, non era eu o target, non? O target era outra xente. Pero non funcionaba. Entón, tuvimos que cambiar, non? Entón, tuvimos que pivotar. Unha das persoas, por exemplo, que escribía contido xa non nos encaixaba, porque empezamos a escribir contido máis técnico. A idea era un pouco venderlle tamén a developers, máis que a marketers. Entón, bueno, esa persona recolocámola noutro sitio, buscámoslle outra empresa onde poida traballar, pero, bueno, tuvemos que facer aí pequenos cambios, non? Empezamos a facer tamén, por un lado, venta porta fría de emails e chamadas, que parece increíble, pero funciona, esa movida sigue funcionando, chama por teléfono, hai xente que vende, e ao mesmo tempo facíamos contido para developers, non? Xente que se registrara e directamente utilizara a nosa ferramenta. Por suposto, todos os novos empleados tiñan que vir pola Torre de Hércules, era básico no onboarding da empresa, a conocer a torre. E aí foi cando nos deron unha bufetada espectacular. Privalia foise ao tacho. Non Privalia enteira, pero Privalia, bueno, long story short, vendeuse, dividiuse en dúas, Europa e América. Nós tiñamos Italia e España, México e Brasil. Pois o CEO da nova empresa de marketing da nova empresa de Privalia en Italia e España decidiu que sobraba o equipo de marketing enteiro, largou as 200 personas que estaban traballando en marketing, e claro, nós éramos unha ferramenta de marketing a tomar polo cu tamén. Dun día para outro, levantouse e dixo, acabouse o marketing. Entón, bueno, pois claro, a mitad da facturación á basura, non? Entón, isto sí que, aquí sí que levounos bastante, volver a recuperarnos. Ao final foi positivo porque empezamos a buscar outros clientes máis pequenos e ao final diversificamos un pouquiño eso. Pero, bueno, quero dicir que eu creo que é interesante darse cuenta de que non podes depender de poucos clientes, porque en calquer momento pasa isto dun día a outro, un que se levanta enfadado e estropeache todo, non? E a verdade é que sí que é verdade que lo conseguimos recuperar, conseguimos cubrir salarios,
pero medrábamos moi pouco, non? O que se espera dunha startup é que o pete, non que medre un pouquiño, manteña un pouquiño, manteña, isto non é o que se espera dunha startup, sobre todo cando buscas inversión, non? Cando montas tú o teu propio negocio e tiras cos teus cartos, vale, podes facer o que queiras, pero cando tes inversores, o que se espera de ti son outras cousas. Entonces, a verdade que sí que estábamos jodidos. E durante moitos meses estivemos moi jodidos, incluso de plantearnos mandar todo ao carallo e xa está. Porque se nos acaba, tampouco é que superamos, quer decir, non nos daban os cartos excesivamente. Entonces, os nosos inversores xa nos presentáramos a Y Combinator ano anterior, e os nosos inversores volveronos a rayar, e a verdade que o noso socio Jacobo tamén quería presentarse, a verdade que lle dixemos que sí, para que non molestara. O sea, foi así de literal, de, veña, gravamos o vídeo e presentámonos. Hostia, colléronos. No, Y Combinator é a mellor aceleradora de startups do mundo, está lá en Estados Unidos. Nos colléronos en plena pandemia, así que normalmente vas alí 3 meses, no noso caso, claro, en pandemia todo en remoto, ¿no? Pero bueno, está guai, non é o mismo que pasar 3 meses alí con todo o ecosistema, conocendo a toda a xente, pero tamén está guai. Bueno, esta é unha foto do anos antes, porque nós non fomos. Entonces, bueno, que é eso de Y Combinator, no? É unha aceleradora, funciona un pouco diferente que as aceleradoras tradicionales, no? Aquí en España danche clases e tal, en Y Combinator casi é un pouco ao revés, no? Eres, plan, que necesitas, no? Eles o que che fan é, tes que definir unha métrica na que te vas a enfocar durante os 3 meses do proceso. Entón, tú o primeiro día dices, vale, pois eu quero chegar a tanta facturación, ou a tantos clientes, ou a tantos usuarios, ou cada un pode generar a súa métrica, non? A métrica non ten por que ser facturar, pero o teu objetivo en todos os 3 meses é que eso medre todo o que poida. Entón, oblígate moito a enfocar. Se vou facer unha feature, eso vai facer que medre a métrica? Non, pois entón igual non hai que facer esa feature, non? Igual hai que pensar en unha feature ou algo que nos genere métrica. Entón, o que teñen é reuniones semanales, fan como un montón de hai uns grupos grandes e logo fan subgrupos. No noso caso estábamos no subgrupo de DevTools, de ferramentas para developers. Entón, montaban como unha especie de alcohólicos anónimos semanal para startups. Xuntábanos a todos e contábamos ali as nosas penas, todo o que nos fora mal, o cliente que dixera non sei que, entón a xente axudábase, no? Foi interesante aprender ese cambio cultural, no? de intentar axudarse, non de intentar pisarse uns aos outros, no? De se este é a tarta, vamos facer que a tarta sea grandísima, non pelearnos pola tarta. Entón, eso estuvo guai, a xente axúdase un montón. Moita xente, oye, pois eu traballo non sei onde, conozco unha persona que igual, sabes, lle podes vender ou che pode ser útil para algo. E logo, bueno, os mentores, claro, a xente que está ali pois non son pois, os mentores de aquí, claro. Pois, os nosos mentores, un deles, por exemplo, era o 4º empleado de Airbnb, o 5º empleado de Airbnb, bueno, dos primeiros. Claro, ese chaval viu desde que eran 5 hasta que eran 600. Entón, ese chaval controlaba de marketing dunha maneira bestial. Recordo a primeira reunión que fixemos con él, era media hora, que nos queríamos que ver a cantidad de bullshit que escribíamos na nosa web, no? Reducila e facelo moito máis útil. Foron 30 minutos de isto aquí, faino desta forma, isto non sei que, isto non sei que, o sea, foi super útil, no? Entón, esa media hora ten un valor que non é calculable. Bueno, logo hai charlas, claro, a xente que che van dar charlas, os founders de Twitch, os founders de Airbnb, os de Stripe, os de Dropbox, claro, son charlas moi interesantes. E teñen unha ferramenta que se chama Bookface, que é, bueno, aí é como unha biblia de como montar unha empresa, todo o que aprenderon durante 30 anos montando empresas, e ten outra cousa que é unha especie de TripAdvisor para inversores. Entonces, tú tes os teus inversores e tú podes opinar aí dos teus inversores. Entón, é moi interesante porque neste mundo hai moito gilipollas. Hai xente maravillosa e nós temos muchísima suerte con os nosos inversores, pero hai xente moi chunga. Entón, ter estas cousas, pois, axudanche un montón, non? A non arrimarte a xente da que non te podes fiar. Entón, bueno, animarvos se algún día montáis algo a intentar participar en isto, o sea, apuntarse a un formulario en inglés, e un vídeo de 2 minutos explicando, falando, sin máis, o que facéis. O sea, é incluso máis fácil, o sea, non máis fácil entrar, pero si dá moito menos traballo que presentarse a calquera aceleradora de aquí de España. Entón, animarvos a presentarvos a estas cousas, porque ao mellor vos collen. Eles o que fan é, antes, cando nos fomos, dabanche 125.000 euros a cambio dun 7% da empresa. Era así, da igual que tuveras un PowerPoint, como se tiñas unha empresa, nós tiñamos unha empresa que facturaba e tiña clientes, era ese mismo trato fijo para todos. Ahora é un pouco diferente, pero tamén é un trato fijo. E se non recordo mal, daquela dabanche
Non che chegaba para cubrir esos 3 meses en Silicon Valley, pero casi. Pagabanche, non sei se eran 6.000 euros máis, unha cousa así para eso, para que pudieras ir ali. Nos non lo pagaron porque non fomos, pero eso estaba guai. Entón, como consellos, bueno, socios técnicos xa seríais vos, así que guai, check, porque para eles un negocio, o sea, pode sobrar a persona de negocio, pero nunca sobra a persona técnica, o que é moi interesante eso. O approach é a xente sempre, nos negocios tech, ten que haber alguén tech, ten sentido, pero non é sempre así. Eso, aspira a meterte a intentalo varias veces, porque eso tamén é o que buscan. Eles buscan que a primeira vez te rechacen e que o volvas a intentar, e que nesa vez que o intentes e enseñes os números que hai de diferencia frente a anterior. Eles cada 6 meses fan un batch de startups, hai en brao e en inverno. Entón, o que buscan é que tú demostres que sigues medrando, que ao final, para eles é unha forma de quitarse riesgo, entre comillas, ¿no? Se intentas 3 veces e a terceira sigues medrando de alguna forma, pues é moito máis interesante que a primeira vez. Entón, bueno, contar esos aprendizaxes, a evolución. Se algún día vos queréis presentar ou conocéis a alguén que se queira presentar, eu encantado de botar unha man e dar feedback ou o que sea, que xa o temos feito un montón de veces. De feito, nós fomos os primeiros galegos que entramos en Y Combinator e despois de nós xa entraron outras, polo menos 3 startups, se non recordo mal. Nós axudamos a un par delas, así que animarvos a ser a cuarta ou a quinta. Entón, bueno, cando foi o de Y Combinator, eles quedanse ese porcentaxe, pero non faz unha ronda de inversión como tal, senón na seguinte ronda que fagas, eles entran con ese porcentaxe. Da igual a túa ronda. Teñen ese trato. Entón, porque tú que faz o Y Combinator faz 3 meses, o objetivo é, a final dos 3 meses, presentar o proxecto ante miles de inversores e buscar unha ronda de inversión con esos inversores, non? E que aí entre Y Combinator tamén. Entón, bueno, hai varias movidas porque Y Combinator só invirte en empresas que están en certos sitios concretos, Delaware, as Islas Caimán, Canadá, toda a lista de paraísos fiscales, bueno, pues, só invirte en certos sitios, ¿no? Entón, bueno, nós tuvemos que facer unha empresa en Estados Unidos, sobre todo por legislación, porque lles resulta moito máis sencillo, eles fan cada ano, o sea, no noso ano foron 1.400 ou 500 empresas, entón, claro, se tú tes 500 empresas, a legislación ten que ser sencilla, senón, entón, van a 4 sitios concretos, porque a legislación é a mesma sempre. Entón, bueno, nós aí foi cando bueno, despois de intentalo con centos de inversores, a verdade que nos costaba un montón, porque non medrábamos como se esperaba nunha startup, eu creo que había un Excel con todos os inversores que falamos, eu creo que andaban as 100 e pico fondos, 100 e pouco. Ao final, estos polacos dixeron que sí. Entonces, invertiron con nós, esta terceira ronda foi de casi 1 millón, un poquinho menos, 800 e pico mil, 900.000 euros. E nada, medramos equipo, contratamos xente, isto foi o primeiro offsite que nos xuntamos, bueno, non todos porque COVID, pero, bueno, contratamos de todo, no? Xa xente de Customer Success, xente de DevRel para venderlle a desarrolladores, xente de unha persona comercial, alguén de Growth, bueno, un pouco variado, no? Por suposto, todos pasaban pola Torre de Hércules, eso era obligatorio. E cousas que aprendimos aquí, que medrar non é fácil. Aprendimos que contratar xente non fai que vaya máis rápido. De feito, ao contrario, cando contratas vas máis lento de repente. Porque toda a xente que entra ten que ter un contexto tremendo que che vai levar varios meses collelo. Entonces, igual que cando contratas programadores o mismo, ¿no? Tú metes alguén no equipo e só darlle o contexto vaiche levar varios meses. E esos meses xa non é só que esa persona non sea productiva, senón que tú eres menos productivo porque tens que dar ese contexto, ¿no? Entón, aí aprendimos eso. De repente, contratamos e frenamos, ¿no? Entón, bueno, a veces, pois, máis xente non implica máis velocidade. Entón, bueno, é importante tomar decisión rápido e facer esos cambios o antes posible. E xa facía uns anos, nos conoceramos a uns dos fundadores, bueno, o mismo persona random, ¿no? O noso inversor presentou-nos a un chaval que traballaba nunha empresa, nunha startup argentina, que se chamaba OutZero, que era o primeiro unicornio argentino, foi o primeiro unicornio argentino, non me acordo por qué, pero para algo, para que nos dera feedback ou algo así, para que probara o noso produto e nos dera feedback. Entón, ese chaval probou o produto e dixo, importa vos que vos facer unha reunión co jefe, o fundador da empresa, ¿no? Eran 300 ou 400 personas daquela, porque buscar e conocer e tal.
Entón, daquela conocemos ao fundador de OutZero, e daquela OutZero fixonos unha oferta, xa facía uns anos, para comprar a empresa. A oferta pues, era bastante pequena, entón daquela non tiña ningún sentido. Pero OutZero, que era xa o líder do sector do que estaba facendo a gestión de usuarios e identidade, foi comprada por Okta, que era outro monstro, outro dos dous, hai 4 competidores nese mundo, que está Microsoft, Okta, antes estaba OutZero, e Okta comprou OutZero, entón agora Okta ten 2 produtos, Okta e OutZero. Entón, bueno, nos mantiñamos un pouco a conversación esa, desde facía uns anos, pero nada, simplemente contarlle como íbamos e pouco máis, surgiu a oportunidade, no? Eles comentaron se estábamos dispuestos a vender, e dixemos, pois venga, containos, a ver. Surxiu, basicamente comprounos Okta e entramos a traballar en Okta. Integramos o produto, nós o que estuvamos é basicamente collendo o noso produto e integrando dentro de OutZero. Somos unha nova funcionalidades que tiña OutZero. Ahora hai unha, se entras en OutZero hai un rollo que pon Forms, aí estamos nós, ¿no? Integrado dentro deles. Estuvo guai porque mantuvemos a todo o equipo. Sí que é verdad que xuntos traballando só seguimos os técnicos, porque claro, a xente de, pues, comercial, pues, equipos comerciales, a xente de marketing, equipos de marketing, pero mantúvose todo o equipo, eso estuvo moi guai. E, por suposto, cando viñeron a facernos o onboarding, non podemos ir á torre porque chovía a Dios, pero teñen unha foto ca torre. Nick, que era o vicepresidente de produto de OutZero, de Okta, de OutZero, Queen, que era a rapaza que levaba todo o que tuvera que ver con adquisicións e merges de empresas. E nada. Así como resumen, algúns consellos que me gustaría darvos se traballáis nunha startup ou montáis unha startup. No? Eu creo que aplica un pouco nos dous casos. Son 4 cousas que dicen, o sea, isto está sacado de Y Combinator e para mí é verdad que é a Biblia, o sea, as cousas que che contan é tal cual. O primeiro é make something a few people love, no? Non é algo que lle guste moita xente, no? Algo que moi pouca xente adore, que non poida vivir sin el. O teu produto ten que ser algo moi enfocado en algo moi concreto, que o fagas tan ben que non o fai así naide. E logo xa expandirás, no? Pero o foco é en facer pouco, que son aprendizaje que nos fixemos co tempo, no? Vas a 40 cousas, abres 40.000 casos de uso e realmente non te estás enfocando en ningún. No? É moito máis sentido escoller o mellor ou que che parezca o mellor e probar ese. No? E se non che funciona, probar o siguiente, no? Pero empezar por cousas máis pequeniñas. Facer cousas que non escalen, que sempre dicen, joder, hai que facer as cousas ben pensando no futuro e tal. Sí, pero con cabeza. E poño un exemplo. Nos abrimos un produto para que fora self-service, no? Para que calquera pudera registrarse, utilizalo e pagar en algún momento, ¿no? Pero non tiñamos o formulario de pago ni nada metido, calquera podía usar o rollo, montar os formularios, e que tuveran tráfico e que funcionaran e xa está. Entón, un día dixemos, vamos a poñer un paywall, ¿no? Como típico dos periódicos, para que cando entres, che bloquee, non poidas, se tes moito tráfico nos teus formularios, non poidas seguir, ¿no? Vale, idea top. Ainda nos viñamos máis arriba e dixemos, joder, por que non integramos as funcionalidades para facer un paywall dentro de Arengu? Para que os nosos clientes tamén poidan crear paywalls. Entón, botamos 1 mes e medio, 2 meses, facendo toda esa funcionalidade, construímos o noso propio paywall, puxemos o paywall a funcionar, e non pagaba naide. E dices, por que non paga naide? E foi cando aprendimos que naide entraba na plataforma, porque tú registrabaste, construías os teus formularios, poñíalos en producción, e eso tiña tráfico, tú non tiñas que entrar a Arengua nada máis. O formulario xa estaba funcionando con todas as integracións. Entón, a xente non volvía a entrar, os paywall non lle parecía naide. No, perdimos 1 mes e pico de traballo para nada. Que fixemos? Collemos un email, mandamos un email, collemos da base de datos os 50, o sea, as 50 empresas que estaban subindo con máis tráfico, e mandamosles un email con un link a un formulario no outro lado, que era de Stripe directamente, de, oye, pasache do límite, paga aquí. No, eso que levou 2 horas facer, generou xente pagando, yo que perdimos un mes e medio en algo que escalaba e que era hostia, que se iba a petalo e todo o mundo iba a pagar por ese paywall, pero realmente non funcionaba, ¿no? Entón, fai cosas que non escalen, empeza pensando en eso, e logo máis adiante xa pensarás na solución maravillosa e perfecta. E logo fala moito cos usuarios, eso tamén é outro aprendizaje que aprendimos, porque nós, bueno, como informáticos non nos gusta falar ca xente, ou gustanos pouco, a mí, polo menos, dá moita pereza, pero aporta muchísimo, ¿no? Aporta muchísimo a veces perder o tempo en algo. Por exemplo, os formularios ao principio non eran caros, o sea, tú pagabas unha suscripción de 50 euros a mes e podías facer formularios, ¿no? Entón, claro, entraban clientes, pagaban 50 euros e tiñan formularios facturando.
Entonces, o noso produto era moi complexo. A verdade é que montar as cousas en Arengo eran complexas. Entonces, nós axudábamos moitas veces aos clientes grandes a montar os fluxos de rexistro, porque eran fluxos muchísima complexidade. Pero claro, os de 50 euros non lles axudábamos, porque, joder, estábamos perdendo tempo, non? No, a realidade é que nestas primeiras fases, perder o tempo é que eso non se vale, non che vai dar cartos, perfecto, pero vas a aprender un montón, vas a entender o usuario de verdade. O problema que ten o usuario a mellor non é o que tú estás pensando. E o que monta non é a solución ideal. Se tú estuveras aí, probablemente lle podrías dar unha solución mellor. Entonces, nestas primeiras fases ten moito valor estar aí, no? Escuitar moi cerca aos usuarios. E lanza xa, que é outra cosa que nos pasa, que nos poñemos a programar e podemos botar 3 anos programando e non lanzar nunca, eso, vamos, mítico dos informáticos, a mí pásame un montón. Entonces, mínimo, pum, pon a funcionar, intenta vendelo, intenta que funcione. E logo xa irás creando máis cousas encima, no? Pero non esperes moito tempo a facelo. Evidentemente hai uns mínimos, non? Claro, vas a necesitar ter un produto para poder vendelo, non? É eso, que todo o que fagáis como que vai orientado a algunha métrica de negocio, que esa tamén é outro aprendizaje. Nós programamos e vamos a facer esta feature guapísima, que seguro que isto vende solo, vamos a medrar en ventas. Non, a realidade é que o que estás facendo é un Frankenstein, de un montón de funcionalidades que non usan nin Cristo. É moito máis útil facer poucas e ben. E pouco máis, a nivel de empresa, animarvos a pensar fora xa, tamén a nivel personal, pensar tamén en global, non só aquí en local, no? E cando vendes, en vez de vender aquí, podes vender en Estados Unidos ou en Alemania ou en China, que van a pagar a mellor moito máis que o que poden pagar aquí. Nos clientes gallegos tiñamos un par de colegas e pouco máis. Aspira ao grande, preséntate o que faga falta, non contrates moi cedo, eso tamén é outra cosa que aprendimos, busca sobre todo xente que sea un pouco proactiva, porque cando contratas xente, que eso tamén é outro aprendizaje, para cando contratáis xente en algún momento como profesionales, hai varios tipos de perfiles, non? Hai xente que é moi curiosa, moi inquieta, moi que non para quieto, que moita xente que se mete en saraos e que están jepulen estas cousas, é así. Non, que somos como moi de, queremos facer 15 cousas á vez. Esa xente é moi útil nas primeiras fases, nas que é todo incertidumbre, non sabes moi ben, entón esa xente móvese ben no caos. Pero nas segundas fases, nas que tú xa estás máis establecido, o que tens que facer é optimizar cousas, hai perfiles moito máis optimizadores, non? Xente que é super boa facendo algo en concreto. Entón, ese tipo de perfiles, nesas fases nas que estás medrando, é moito máis útil que a mellor unha persona caótica. A persona caótica tamén é útil, pero bueno, son como dous perfiles. É importante, por exemplo, que esas persoas máis optimizadoras nas primeiras fases pérdense, porque se non teñen moi claro o proceso, como teñen que facer as cousas, ou a dirección na que teñen que ir, costalles moito sacar rendimiento, ser útiles. Bueno, o último que é importante son as persoas, e as relacións que fagáis, eso, vamos, para min é o resumen. Algún consello personal, xa estou acabando, escolle ben os teus socios. E isto é jodido, porque moitas veces non conoces de verdade as persoas, pero, o sea, vas a ter discusión. Isto é un matrimonio. Tú que estás, cando firmas o pacto de socios, vaste casar con esas persoas hasta que cerréis a empresa. É o resumen. Vas a ter que aguantalas, vas a ter que discutir, vas a ter que levarte ben, vas a ter que facer un montón de cousas. Entonces, vai haber cousas boas e vai haber cousas malas. E vai haber malas. Entonces, é importante a xente coa que montes isto. Fai deporte e cuida a tua mente. Isto, na primeira charla que nos deron en Y Combinator, no que che contan así como introducción general, recordo que estaba o fundador de Twitch, e unha das cousas que dixo foi: se non facéis deporte, é o momento de empezar. Se facéis deporte, é o momento de facer o doble. E a verdade que sorprendeu ese consello, e é verdade, daste cuenta, cando empezas a ver toda a xente que ven dar charlas, homes, mulleres, da igual, todos están, o 90%, 90 e pico por cento, están en forma. E dices, por que pasa isto? Eu creo que o que pasa é porque é jodido. É duro mentalmente montar empresas, é moi cansado. E facer deporte axúdache a liberar todo eso, axúdache a balancear todo eso. É moi interesante. Moita xente que fai meditación, moita xente que fai moito deporte. Entón, se algún día facéis algo desto e teis cargas grandes de estrés, o deporte axuda. Eu notei, amigo, ir á piscina, ir a nadar, na pandemia deu unha vida. Mellor o inglés, aplicado tamén á empresa e a nivel personal. Sempre que poidáis axudai a xente. De verdad, que se podeis, se tedes esa posibilidad, sempre é guai axudar a xente, mola axudar a xente, e ao mesmo tempo vamos axudar en algún momento. Pouco máis, deixo por aquí o meu Blue Sky e o meu LinkedIn e o meu correo, por si
queréis calquer cousa, non dubideis en escribirme. Se algún día vos presentáis a Y Combinator, se queréis feedback sobre algo, calquer cousa que se vos ocurra na que poida axudar, por favor, non vos cortéis en escribirme. E pouco máis, moitas gracias.